Ola, bos días, son Patricia Lamela Rodríguez. Preséntome como candidata pola Alcaldía de Larouco nestas eleccións municipais do 26 de maio de 2016. Levo un equipo moi comprometido e con moitas ganas, que estes días de campaña foron duros pero divertidos. Fixemos moita piña entre nós, cansámonos de recorrer os pueblos, de falar cos veciños, de preguntar que era o que necesitaban, o que non necesitaban. Unha candidatura nun pobo no que nos conhecemos todos ten moitas ventaxas, porque a confianza fai que a xente de verdade che diga o que necesita. Entón, estamos moi contentos porque nos dou tempo de integrar no noso programa cousas que nós non pensáramos nelas e que os veciños nos demandaron. Venas moi reñidas, as eleccións municipais deste 2016 están moi reñidas porque os dous candidatos somos novos nesto e os dous temos moitas ideas novas. Entón, é unha candidatura este ano que está moi reñida. Bo día, son Nacho González, o candidato do PSDG-PSOE por o Concello de Larouco. Estamos hoxe aquí na xornada electoral vivindo a con intensidade, esperando que o traballo feito durante a campaña electoral e tempo atrás, traballándose directamente cos veciños durante tempo, pois hoxe dé os seus resultados e consigamos cambiar o símbolo do partido que goberna o PP aquí desde sempre. Estamos esperanzados, os veciños nos transmitiron, bueno, as súas ganas de cambio e, bueno, estamos seguindo a xornada electoral con toda a intensidade que empeza a producirse esa forte. Ahora bien.